Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe imos falar de educación e que dende primeiros de setembro a federación que engloba 115 colexios religiosos de Galicia ten novo representante. Ignacio Parajó é o novo secretario autonómico das coñecidas como escolas católicas. El está aquí hoxe connosco no noso plató. Ignacio, benvido, moi boas. Moi boas. Pois para situar a xente que nos estea a ver sobre as escolas católicas, estamos a falar dos colexios religiosos que ao final todo o mundo coñece. Por exemplo, en Santiago hai 12 colexios e se digo nomes todo o mundo vai saber que tipo de colexios son. Por exemplo, por poñer algún, La Salle, Compañía de María, a Inmaculada, Cluny. Polo tanto, estes son os colexios dos que imos falar hoxe, deste tipo de colexios. Comezo preguntándolle a vostede que son as escolas católicas, que se engloba baixo este nome? Pois son colexios, escolas que teñen un ideario católico e que, bueno, pois teñen unha grande tradición na nosa terra e tamén en toda España, non? Tratan de educar segundo ese ideario en un ambiente, un clima de liberdade, apertura e sempre cun intento de renovar permanentemente os seus métodos e o seu estilo educativo, non? Eu quería preguntarlle así para comezar un pouquiño a afondar en diversos puntos sobre a imaxe que teñen os colexios religiosos, porque non sei se teñen a sensación de que hai unha imaxe que non é real na sociedade. Se igual non sei se dicilo así, ou moita xente pensa que se quedaron anticuados ou que viven alleos a outro tipo de colexios. Non sei se hai esa sensación. Como perciben vostedes? Bueno, eu penso que varía moito tamén dun colexio a outro, pero, bueno, sí que pode ser que vivamos nunha época na que o apelido católico parece que soa, bueno, pois a outras cousas, non? Pero se pensamos en colexios que son os que están á vanguarda, en moitos casos, das metodoloxías educativas, colexios que teñen, por un lado, unha forte tradición e historia que fai que os seus proxectos educativos sexan unha aposta segura, e, por outra banda, son capaces de innovar, de introducir as tecnoloxías, o plurilingüismo dunha forma respetuosa coa situación das linguas na nosa terra e, bueno, pois eu penso que probablemente moita xente teña moitos prexuizos e teña unha imaxe un pouco desvirtuada da realidade que se vive nos nosos colexios, nos nosos centros. Non sei se é un reto que teñen por diante precisamente intentar mellorar esa imaxe, non mellorar porque sí, por mellorala, senón por comunicar o que realmente son estes colexios. Pois seguramente por o propio estilo das nosas escolas, dos nosos colexios, seguramente non temos moito hábito de comunicar todo os tesouros pedagóxicos e metodolóxicos que temos nos nosos centros, non? E seguramente temos que facer un esforzo, bueno, seguramente non, penso que é real, temos que facer un esforzo por comunicar o que de verdad somos e o que de verdad se vive nas nosas escolas. Entonces penso que é un reto que xa se ten afrontado en anteriores épocas, pero ahora precisamente nun momento no que a comunicación na nosa sociedade é tan importante, pois é un reto sin dúbida que temos que afrontar en serio e liberarnos tamén nós de certas presuizos que a mellor nos impiden ou nos fan entender que comunicar todo ben que temos, pois non se debía de facer, non? Un pouco por unha, quizáis, en algún caso, non ben entendida humildade, non? Antes era un pouco como algo máis pechado, entón? Non penso que non pechado, pero quizáis descoñecido por aqueles que non se achegaban aos nosos centros. Cando unha persoa que non nos coñece se achega aos nosos centros, descubre que a imaxe que tiña deles é completamente falsa, non? Porque atopa centros cercanos, centros abertos, centros que integran, centros nos que hai un ambiente de confianza, un ambiente sano, un ambiente de traballo, de crecemento persoal, de apertura, de liberdade. E moitas veces a imaxe que teñen unha parte da sociedade que non entrou a mellor en relación con eles, pois non é así, non? Vostede é director dun colexio de Vigo, pero se nos centramos, por exemplo, aquí en Santiago, que é un pouco onde eu, por exemplo, me movo,
Aquí a verdade é que un convive con normalidade con colexios relixiosos, colexios de outro tipo, colexios públicos, e un neno di, pois, vou a La Salle, non pasa nada, é do máis normal, pero non sei se segue habendo un pouco esa idea de que nos colexios relixiosos todo se basea na religión, todo o sistema pedagóxico, que está baseado na religión e non hai nada máis. Cal é un pouco a base dos estudos? Bueno, os proxectos educativos dos nosos centros están inspirados, por suposto, por un ideario baseado na fe cristiana, ¿no? Entonces eso é así. Pero quero dicir, logo hai matemáticas, pois son matemáticas normais para todo o mundo, obviamente, non? son centros educativos. Entonces, a min pareceme que o grande valor do noso ideario é que inspira un modelo de persoa que asegura que os valores nos que se educa son valores humanos, valores que están completamente, que forman parte, están na orixe da nosa cultura tamén occidental, non? Pero son centros educativos. Nos nosos centros, por suposto, ensínase igual que en todos os demais as materias, seguramente pois haberá de todo, pero na maioría dos casos, por non decir no 100%, pois con unha metodoloxía activa, participativa, onde os alumnos aprenden a gustos, van alegres e contentos e ademais pois disfrutan do que fan, non? Entonces, ás veces, xa digo, son pois ao mellor sectores que non coñecen ou non entraron en relación os que a veces pois teñen esa imaxe desvirtuada, non? Pero bueno, moitas veces tamén se asemella ou se centra moito na enseñanza da religión, non? Como se fora un problema, verdadeiramente non o é. Moitos confunden a clase de religión coa catequese, non ten nada que ver, non? É unha clase con contidos que se aprenden, se estudan e se coñecen, porque ademais son fundamentais tamén para coñecer moitas cousas da nosa historia, da historia da arte tamén e da nosa cultura. Consideran, polo tanto, que a religión é unha asignatura máis, unha asignatura importante, porque logo un pouco a tendencia que hai noutros colexios é a elixir outra materia alternativa á religión. Non sei se iso lles provoca algún conflito. Non temos ningún conflito con isto nos nosos centros. Seguramente non hai conflito en casi ningún. Eu penso que vivimos nunha sociedade plural, todo o mundo ten que ter cabida en todas partes, nos nosos centros tamén, e non hai ningún tipo de limitación nin barreira. Falaba antes dos valores, porque ao final, a parte das materias que hai que estudar por parte de todos os alumnos, moi importantes son os valores tamén que adquiren os pequenos, sobre todo de máis pequenos, no colexio. Aí vostedes inciden moito nese punto, en crear un pouco, educar persoas tamén. Claro, a educación integral é un principio fundamental nos nosos centros. Non se trata de formar cabezas, nin desenvolver só mentes intelectualmente capaces, sino de formar persoas que sexan educadas integralmente en todas as súas dimensións, non? Entonces, non sirve de nada ter unha persoa moi competente se os valores que amosan na súa vida, no seu comportamento, pois son destructivos. Entonces, bueno, a nos parecenos precisamente que ese é un dos grandes fortalezas dos nosos colexios, non? Que pretenden educar dentro da liberdade, por suposto, pero nunha maneira de entender o mundo e a vida respectuosa cos demais, coa sociedade, coa boa convivencia. Aí falábamos desa asignatura de religión que ás veces crea certa polémica ou certa controversia, aínda que xa nos di vostede que depois non é para tanto, que hai unha convivencia normal. Non é para nada, realmente. Pero hai moitos debates que xurden realmente arredor do ámbito da educación. Un é esa asignatura de religión, outro debate é se hai competencia ou rivalidade, por dicilo así, entre os colexios privados ou concertados e os colexios públicos. Iso tamén é unha realidade ou ao final no día a día iso non ten ninguna importancia? Eu penso que vivimos nunha sociedade na que as polémicas que moitas veces se traducen como grandes conflictos e grandes problemas da sociedade no día a día da xente non o son. Penso que eses dous que menciona son exemplos claramente de que isto acontece no mundo da educación. Eu penso que nos centros educativos, en todos eles, sexan da titularidade que sexa pública, privada, teñan ou non un concerto
pois son centros que pretenden educar en valores democráticos, en valores humanos, e penso que o máis importante é que as familias teñan a liberdade efectiva de elexir o centro que realmente queren para os seus fillos. Entonces, isto ocurre con normalidade, liberdade no día a día das persoas, e nos centros non temos conflicto, temos boa relación entre os centros, entre as persoas que traballamos nuns e outros centros, e na vida diaria tal polémica é un pouco allea, non? Bueno, sempre hai de todo, obviamente, pero a norma xeral é que non hai ese conflicto que moitas veces parece que aparece nos medios de comunicación. Se hai outro debate que últimamente está en ser tamén moitas páxinas de periódicos, moitos programas, esa controversia alrededor dos deberes para a casa que levan os cativos. Deberes sí, deberes non, unha cousa intermedia. Que me diría deste tema? Bueno, eu penso que a cuestión dos deberes depende de moitos factores, non? Eu penso que reducir o problema dos deberes a un deberes sí, deberes non é unha forma de simplificar un debate que non é tan sinxelo de fondo, non? Eu penso que depende do propósito que teñan as tarefas que teñen que facer os rapaces na casa, non? Ou que deben ou non deben facer. Penso que hai moitos tipos de tarefas diferentes, penso que hai moitos rapaces diferentes, moitas necesidades distintas das familias. Entón, bueno, eu penso que quen mellor pode saber cales son estas necesidades son os profesores que están día a día cos rapaces, que coñecen as familias, e, bueno, dentro de todo, pois, haberá moitas opinións diferentes. O que sí é moi interesante é que este debate estea na sociedade, porque penso que moitas veces falase pouco de educación, non? Penso que canto máis se fale, mellor, porque unha sociedade que non valora o seu sistema educativo, pois, bueno, pois non está apostando moito polo seu futuro, non? Entón, pareceme que é moi importante que na sociedade se produzan estes debates e que participemos e que falemos de educación, non? Unha forma de valorala tamén. Pois se hai outro debate na sociedade tamén é o das reválidas, que tamén causa os seus máis e os seus menos. Que opinan acerca de que haxa que facer este tipo de fórmulas cos alumnos? Bueno, se me pregunta que opino de que haxa que facer estas fórmulas, bueno, pois é un pouco complicado, non? Non sei se a fórmula máis adecuada é a que está establecida. Eu penso que todo o sistema que pretendemos que funcione ten que ter un sistema de avaliación do sistema, non? Hai que avaliar se as cousas funcionan, eso require pois que alguén adquira datos, que haxa observacións obxectivas e iguais para todos. Entonces, bueno, os sistemas hai que avalialos, eso ocurre en todos os países do noso entorno, en todos os países desenvolvidos, non? Entonces, eso é unha necesidade dos sistemas e tamén do sistema educativo. Entonces, eso, por un lado, ten que ser así. Por outra banda, podemos pensar si avaliar un sistema é o mesmo que avaliar os rapaces de forma externa. Eso xa é outra cuestión diferente, non? Entonces, bueno, pois, quizáis, moitas veces ocorre que esas avaliacións externas dan unha mensaxe de desconfianza, de certa desconfianza no sistema, non? Hai centros educativos que avalían de forma continua os rapaces, que fan probas, que fan tarefas, que están convivindo todos os días cos rapaces e poden avaliar o seu progreso, e outra cousa que esses rapaces teñan que ser avaliados por un asente externo, non? Entón, eso sí que xa é máis controvertido. De todas maneiras, chega un momento que isto vai a ocorrer. Entón, ata agora tiñamos a selectividade en segundo de bacharelato, era unha proba que estaba no paso entre o segundo de bacharelato e a universidade, ninguén a cuestionaba. Bueno, pois, ao mellor temos que pensar tamén si ese tipo de probas teñen que estar, non? En calquera caso, o que si é certo é que estamos nunha situación pois moi complicada, non? O sistema educativo neste momento, a educación está nun momento moi complexo, moi difícil, de moita incerteza, e claro, a min, por exemplo, preocupan moito os alumnos de segundo de bacharelato que empezaron o curso sin saber cales eran os requisitos que lles ian pedir para acceder á carreira universitaria que queren estudiar, ou os estudios superiores de outro tipo, formación profesional, ou está todo un pouco no aire, non? Entonces, a min pareceme que é unha situación, bueno, pois,
complicada, cando menos, non? Estamos nunha época complicada, non sei se estamos tamén nunha etapa de innovar, de innovación nos centros escolares, neste caso estamos falando dos centros de carácter religioso, pero en xeral hai moito que cambiar na maneira de ensinar e de avanzar, tamén hai que incorporar as novas tecnoloxías. Como está un pouco o panorama nese aspecto? Pois eu penso que é unha etapa efectivamente complexa, pero unha etapa moi ilusionante e penso que moi bonita neste momento. Estamos nun momento educativo no que por primeira vez desde a miña experiencia estáse facendo un esforzo grande por cambiar, por modificar as metodoloxías, estáse incorporando moitas metodoloxías que ata agora non estaban moi implantadas. A irrupción das tecnoloxías, da internet nas aulas tamén está sendo unha fonte para que estas metodoloxías evolucionen e todavía nos próximos anos seguramente o veremos moito máis, pero precisamente as nosas escolas, pois desde a Federación estamos facendo moita formación de profesorado, moitos avances, estes están chegando ás aulas, non? Moitas veces cambianse as leis, eses cambios non chegan ás aulas. Eu penso que gracias á labor dos profesores, a súa aposta pola innovación e tamén aos equipos directivos e as direccións dos centros, van a ser os centros e van a ser os profesores, os equipos directivos que sexan capaces de cambiar a educación. Hai predisposición, entón, porque ás veces un tamén pensa, igual o profesorado tamén é un pouco reticente agora a irse modernizando tamén, a vez que hai que introducir novos métodos para os alumnos. Un profesor que leve moitos anos dando clase tamén se ten que ir reciclando de algunha maneira. Hai boa disposición para iso? Na miña experiencia sí que hai boa predisposición. Ademais, hai un profesorado moi competente, hai un profesorado moi predisposto, que está comprobando que os rapaces e rapazas, os xoves dos nosos centros están precisando unha educación diferente, van a vivir nunha sociedade moi diferente a aquela na que nos educamos cando íamos ao colexio, e iso fai que estes profesores responsablemente vexan que é necesario que responder a esas novas necesidades destes alumnos e alumnas que temos nas nosas aulas en este momento, non? Entonces, hai boa predisposición, hai unha dedicación de tempo e de enerxías moi forte e un grande compromiso para que a educación cambie. Eso é o que eu vexo na miña experiencia nos centros que coñezo. Quería rematar a entrevista retomando unha afirmación que facía vostede nunha das respostas. Falaba de que os nenos, os seus centros en particular, nos das escolas católicas, que acudían ao colexio contentos, con boa disposición, podemos dicir. Iso é o máis importante, quizáis, que un neno mozo, porque ás veces xa non son tan nenos nas últimas idades xa de colexio, un neno que saía da súa casa, cando menos que saia con alegría para ir ao colexio, que non sempre ten pasado, é certo, ás veces hai medos ou hai reticencias a ir á clase. Iso é un punto esencial para vostedes? A min pareceme que sí, a min pareceme que a alegría é un indicador moi bo de si o colexio funciona, non? Eu penso que a alegría é unha nota distintiva tamén das escolas católicas e penso que calquera que se achegue un pouco a elas poderá ver que iso é así. Funciona mellor un estudante cando vai xa con alegría, non? Estou seguro que un estudiante, calquera persoa, cando vai a un sitio onde está a gusto, ou a traballar, efectivamente, cando está a gusto, cando se atopa nun ambiente que é positivo e persoas que axudan e que contribúen ao seu desenvolvemento persoal ou profesional, se se trata dun entorno laboral, penso que todos estamos mellor, e eles non son distintos. Pois ata aquí deixamos entón esta valoración un pouco de como son as escolas católicas, os colexios relixiosos, neste caso, un pouco a educación, o ámbito da educación en xeral. Ignacio, moitísimas grazas por estar aquí con nos no Preguntoiro. Encantado, moitas gracias. E nos volveremos xa mañá con máis entrevistas, como sempre. Graciñas por acompañarnos.